Xosé Filgueira Valverde foi unha das figuras máis sobresaíntes do seu tempo en Galicia e mesmo en España. Home de vasta formación, significouse pola diversidade dos seus intereses intelectuais e a multiplicidade das actividades e iniciativas, docentes, académicas, culturais ou políticas, que puxo en marcha e impulsou. A súa pegada, sexa a través de numerosas publicacións e intervencións públicas, como cursos, conferencias, presentacións, sexa por medio das institucións e organismos que promoveu ou aos que estivo vinculado, permanece viva e está aínda moi presente. Filgueira foi, ademais de investigador, creador literario, de narrativa, teatro e poesía, e promotor e defensor do uso normal da lingua galega, en cuxa normalización traballou desde moi novo. A súa elección como figura homenaxeada no Día das Letras Galegas do ano 2015 pola Real Academia Galega preséntase como unha excelente ocasión para achegarse á súa vida e á súa obra, inseparables do tempo no que se desenvolveron. Isto é o que se pretende con esta mostra, na que se presentan as diferentes etapas e a súa longa traxectoria como intelectual e figura pública comprometida co seu tempo, a súa terra e as súas xentes, a través de capítulos dedicados á súa formación en Pontevedra e Santiago, a súa vinculación co Seminario de Estudos Galegos e co galeguismo, a súa estadía en Lugo, a súa actividade no museo e no Instituto de Pontevedra, os cargos de naturaleza política que desempeñou como alcalde da súa cidade, conselleiro de Cultura e presidente do Consello da Cultura Galega, a súa condición de creador literario, estudoso da literatura e de múltiples saberes.